pior que a propia ficción, que se forma manuela, xa comprobaredes de aquí a pouco. Dicía que non vou ler salvo cando entenda que leo unhas breves líneas daquelas persoas que viviron os acontecementos que imos relatar é algo máis creativo, sobre todo os vai situar mellor a vos no século XV que todo o que eu vou a dizer. Entón, neste caso, vos verei o que decían os vosos antecesores, os vosos antepasados do século XV. Primeiro, que era Teresa de Zúñiga? Era a filla dos duques de Arezzo, por lo tanto non era galega, non era valle de galega, tampouco Sarmientos. Casou con Diego Pérez Sarmiento, conde de Santa Marta, adiantado maior do reino de Galicia, que era un cargo político moi importante, era o representante do rei ante os galegos. Por lo tanto, ele, Sarmiento, que era señor de Ribadavia, era un elemento fundamental no cadro político da Galicia do século XV. Ángel Rodríguez explicou nos onte como os Sarmientos, que tamén eran unha familia de fora de Castela, tomaron posesión de Ribadavia aos finais da guerra entre Pedro I e Enrique II de Trastámara. Ganaron os trastámaristas e deu unha nobreza de fora moito máis dura que a anterior, que se fixo cargo das jurisdiccións máis importantes de Galicia. Os Sarmientos tocoulle Ribadavia. Teresa de Zúñiga recibiu como arras a vila de Nucientes, que está en Valladolid. É interesante decirlo porque ela vai vivir en Nucientes a partir da súa viuvez e só irá a Ribadavia unha vez para morrer. Viúva en 1465, morre Diego Pérez Sarmiento, non que consigue de Enrique IV, rei de Castela e León, un papel en como ela vai ser a tutora do seu fillo, neno Bernardino Pérez Sarmiento, que será, daría uns anos, o primeiro conde de Ribadavia. Os condes de Ribadavia, hasta ese momento, os señores de Ribadavia chamaban conde de Santa Marta, era propietario de Santa Marta da Ortigueira, pero no ano 1476, 6 anos despois da revolta que vai a concentrar o noso esforzo, houve un pleito familiar, outro Sarmiento quedouse por Santa Marta e Bernardino, a partir dese momento, chamouse conde de Ribadavia. Ben, Teresa de Zúñiga consigue que Enrique IV lle dea ese papel firmado, ela pasa a ser a tutora, por lo tanto, como condesa de Santa Marta, a responsable real do dominio desta vila e das outras posesións do Sarmiento. Decimos unha anécdota que para os historiadores explica o carácter raro de Teresa de Zúñiga. Dicían que era moi intrigante porque nese ano, estamos en 1466, xa se comenzaron a guerra civil en Castela por a Coroa entre Enrique IV, rei lexítimo, que era quen apoiaba a Galicia, e o seu irmán pequeno, o príncipe Alfonso, que tiña o apoio dos cabaleiros. Unha guerra civil que durou 3 anos. Nese tempo se levantou a irmandade, o que conhecemos como os irmandiños de Quina. Ben, ela foi inmediatamente ao príncipe Alfonso para que lle firmara un papel semellante ao seu irmán. Dicen por eso que era intrigante, porque ponía unha vela adentro e outra o diante. Pero iso fixeron moitos señores daquela. E hoxe temos que facendo invitación. Estaba con Enrique IV e estuvo en todo momento, pero, por si acaso, tamén levou a que a firmar ao seu antagonista, o príncipe Alfonso. No ano 1467, cando se está formando a Santa Irmandade en Galicia, Teresa de Zúñiga pide a Irmandade que apoye contra dous cabaleiros enemigos dela, Sancho de Ulloa, que lle roubara calderas do Orcellón, e Diego de Andrade, que lle roubara
lugar a primeira gran asamblea da Santa Irmandade do Reino de Galicia, a Xunta de Melilla, e piden que os irmandiños, aos cabaleiros, estaban todos os cabaleiros de Galicia ali presentes, que lles entregaran a fortaleza, porque dende elas facían moitos males, danos e agravios, e que para garantizar a paz no reino piden que entregar a fortaleza. De primeiras, dixeron non, Sancho Ulloa, Diego de Moral. Fuxiron de Melilla cara Castela e a condesa Santa Marta. Entendemos e os tivo mentras durou a revolta. Os irmandiños estiveron no poder 2 anos, dende 1466 ata 1469, mentras durou a revolta, os tivo ali presos, supoñemos que inocentes, perto de Valladolid. É dicir, que a condesa de Santa Marta colabora a esa altura coa Irmandade, sin que se parte da Irmandade como outros nobres tamén, incluso algúns deles dirixiron unidades militares dos irmandiños. Ben, que pasou en abril e en maio? Pois que a revolta pasa de ser unha revolta contra os agravios a unha revolta contra as fortalezas. A revolución irmandina ten 3 fases. Primeiro é para solucionar os agravios e poñer justicia no reino. Neso todo o mundo estaba de acordo. A segunda é contra as fortalezas, que hai primeiro apoderarse delas e logo derrocadas, porque dai partían os agravios, as fortalezas eran niños de malfeitores. E no momento de derrocar é cando moitos dos señores propietarios dela naturalmente se oponen. Pero houve unha terceira fase que é esa non pagar as rendas aos señores, facerse cargo das institucións señoriais, exercer o poder pleno en Galicia, vivir sin señores que logran durante 2 anos. Na medida que se radicaliza a revolta, claro, hai un sector importante da nobreza que se opón con bastante radicalidade a súa vez. E que pasou coa condesa Santa Marta, que ela estaba inocentes, como sabemos, e en 1467 lle derrocan os irmandiños 11 fortalezas, que están todas máis ou menos a maior parte por aí. Arcos, Castro Caboso, Formigueiro, Subentos, Pena Corneira, A Perosa, Vilamarín, Ribadavia, Castelo que está aquí, Roco, e tamén aquelas dúas fortalezas que lle roubaron Diego de Andrade e Sancho Ulloa, Santa Marta e Caldelas de Ortega. Eu teño aquí un texto que explica o papel xogado polos campesinos do Ribeiro neste momento inicial da revolta. Dade por conta que estas fortalezas eran todas da condesa de Santa Marta, que as entregara voluntariamente a Irmandade, considerando que desa maneira se garantizaba que non tentarían, non se comentaría máis agravio, violacións, roubos, secuestros, etc. E que os campesinos do Ribeiro, por a súa voluntade, saberedes como empezan a derrocar estas fortalezas. O 15 de maio de 1467, un sector da Santa Irmandade de Ourense capital protesta en Vigo. Foron, refírese a fortalezas, entregas a esta cidade e aos moradores en terra de Ribadavia e do Ribeiro de Avea e de outros partidos porque as coubesen por la Santa Irmandade e que do Ribeiro de Avea e dos ditos partidos tomaron e querían tomar en sí as ditas fortalezas e derribar un Roncos e Formigueiro e Pena Corneira e querían derribar a Perosa e Cavadoso e Subentos. As caes tomaron e as derrocaron e as querían derrocar sin consultar con eles cousa alguna e sen seu mandato. A mí, preguntame esta mañá unha periodista o papel do Ribeiro no comezo da revolta e foi un papel, eu diría, de vanguardia, porque non agradaron a que o consulto da Comunidade se decidía sobre que facer coas fortalezas. Sin preguntar moito, igual se fixo no resto de Galicia. O que pasa que, no caso de Ourense e do Ribeiro, temos unha proba documental importante. Os de Ourense xa derrocaron en abril, un mes antes, o Castelo Ramiro, está a kilómetro e medio da cidade, pero non o sector que protesta neste documento, sino o sector encabezado por Nuno Lousende
como fenómeno galego. O fin do poder irmandiño no conxunto de Galicia ven de Portugal e de Castela tropas, Portugal encabezadas por Pedro Madruga, Juan Pimentel, de Salamanca por Alfonso Fonseca, máis ao norte o conde de Lemos e Pedro Parto de Sela, e derrotan as unidades irmandiñas no campo aberto. Pero non son capaces de tomar ninguna cidade importante. Entón empeza un proceso en que as tropas feudales cercan as cidades de Galicia, empezando por Santiago de Compostela. E durante 2 anos, 1470 1471, pois hai unha situación confusa. A Irmandade como tal, como Santa Irmandade do Reino de Galicia, non existe, pero a xente que fixera a revolta continúa resistindo ata que finalmente chegan a pactos, prácticamente en casi todos os sitios. O primeiro deles, o arcebispo Fonseca, que un ano despois de chegar a Santiago sin éxito, pacta coa Irmandade, entre outras cousas, que él non reedificará ninguna das fortalezas do arcebispado da terra de Santiago, dando exemplo para os restantes señores de Galicia, que houve muitos que non seguiron, que as intentaron reedificar. Xa sabedes que a maioría das fortalezas derribadas durante a revolta de Normandía nunca máis se reedificaron. En parte fruto deste pacto, porque o problema que tiñan os irmandiños é que en campo aberto non tiñan lugares fortificados para resistir, porque eles, cando botaron abaixo as fortalezas, impediron ter lugar de onde defenderse cando veniera a reacción, porque non estaban pensando posiblemente na reacción, sino de resolver de raíz un problema, como era o problema das fortalezas. Sin embargo, as cidades, a maior parte delas amuralladas, puderon resistir un ano hasta todo. E con Ribadavia pasou iso tamén. No ano 1470, un ano despois da Irmandade, no sentido máis riguroso, pasa que os protagonistas eran os mesmos, non? A condesa de Santa Marta, de Cientes, trata de ver como retomar o poder en Ribadavia. O problema que tiña Teresa de Zúñiga é que era a tutora, debería ter certa edad, era a tutora do neno, e non, por lo tanto, a cabeza desa casa suya non era un home en condicións de porse arriba dun cabalo, unha armadura e dirixir unha conversa. E que fai? Que se lle ocurre? Tiña preso aínda a Sancho Ulloa por enemistades persoais, pero bueno, tamén, como dixen ao principio, era algo que interesou a Santa Irmandade. Así, a condesa de Santa Marta librou a Irmandade dos enemigos perigosos. Ella propuso a Sancho Ulloa, e mirad, mire, vos sodes meu pasado, eu vos solto e os perdoo, e vos reconquistades para mí Santa Marta da Ortigueira e a vila de Ribadavia. E así foi, soltou, pero Sancho Ulloa non cumpriu o seu compromiso. Ela non sabía do momento, pero ele non cumpriu o seu compromiso. Decirse que cando se refire que quere retomar o poder de Ribadavia, fala dos pasados revelados, non se refire a Irmandade, o nome de Irmandade, que usaban a conjunto, sino os pasados revelados. Ben, decídese, por tanto, contando co apoio de Sancho Ulloa, a vir a Ribadavia por primeira vez en bastantes anos. E entón, fai testamento ao mes seguinte, 25 de maio de 1470, o cual quería decir que alguna premonición tiña, testamento en favor dos musulmanes. Vai a Ribadavia, morre, entre maio de 1470 e novembro de 1470. Porque en novembro hai un documento onde se nombra novo tutor de Bernardino Sarmiento, o pai de Teresa, o seu avó, o duque de Ávila, por dicir que ela estaba morto daquele fase. Por lo tanto, entre maio e novembro, morre en Ribadavia e non lo contan 3 cronistas. García de Salazar, Vasco da Ponte e o cronista do rei Enrique IV, Enrique del Castillo. Decir que Jaime de Luenano coñeceron a versión de Aponte, que é a máis longa, pero a máis lonsana dos feitos, porque Aponte escribe 60 anos despois de 1470. Sin embargo, Salazar e Enrique del Castillo escriben aos anos seguintes. Son prácticamente contemporáneos da revolta de Ribadavia contra a condesa de Santa Marta. E Jaime de
saberemos que foi Pedro Madruga que enviou a reprimir a rebelión en Ribadavia. En todo caso, é o único cronista que relaciona os irmandiños coa morte da condesa de Santa Marta. E sabemos pola conversación anterior que foi un ano despois. E el mismo dice que todo isto durou 3 anos, ten que alargar un ano máis a irmandade para que lle cadre decir que foron os irmandiños que nos mataron a condesa de Santa Marta. Porque a lle interesaba, é un cabaleiro que ten unha posición moi contraria a todo tipo de revoltas antiseñoriais, e parecía que decir que os irmandiños mataron a señora condesa que era denigrar o seu nome, que era o seu interés. Interesante destacar cómo, cando di nuestro Señor quiso pedir con su disciplina a estos caballeros de Galicia, refírese a todas as cousas malas que pasaron durante a revolta dos irmandiños e durante a revolta de Galicia. Es decir, hai esta idea de que Deus estaba castigando aos caballeros por os seus pecados, que toparemos máis adiante que é muy interesante. Enrique de Castillo é un cronista de Enrique IV que escribe 1 ou 2 anos despois de que morrera a condesa. E di, en aqueste ano que se contaron de 1470 años, sucedió que estando la condesa de Santa Marta en Galicia, en una villa suya, Rosa, sus vasallos se levantaron contra ella y la mataron a puñaladas. Y puesto que así la mataron, sucedió el hijo pacíficamente, porque ellos le obedecieron y él los perdonó. Ya no hay ninguna mención que relacione irmandiños con revolta de Ribadavia contra a condesa de Santa Marta, e o dato importante que cando Bernardino por fin sucede a súa nai, perdona aos vecinos de Ribadavia, se pon de acordo con eles, que hai que decir que foi moi general como San Isidro. Por final, a revolta irmandiña, un final prácticamente sin represión e mediante pacto. E tamén Bernardino, malia que a súa nai fora morta polos propios vecinos, polos propios concellos, pacta con eles ao final e todos viven senón felices, se supón un pouco máis felices. Eso que es a todo o mundo. Vasco da Ponte, 60 anos despois. Vasco da Ponte era un representante clásico da nobreza, un gran admirador de Pedro Madruga, Pedro Álvarez de Soutomayor, e iso quer decir que le cae ben a Teresa de Zúñiga, porque e os ambientes, porque entre os nobres desa época hai moitas enemistades, e a enemistade entre os Sarmientos e os Soutomayor é grande. Cando fala de Teresa de Zúñiga é que ten que ver co tema da enemistade. E eu cando vexo a antipatía que le ten, penso que ten que ver coa simpatía que ele ten ao seu oponente, Pedro Madruga, ao qual ao final tamén a condesa de Santa Marta para resolver os seus problemas. Pero bueno, en aquel momento, nos tempos anteriores, foran os grandes enemigos. Di Vasco de Ponte. Y su mujer, la condesa, muy endiablada, que después la mataron sus vasallos a lanzadas por muchos males que ella les hacía, era muy presuntuosa por decir que era de los Zúñigas. Pedro Álvarez de Sotomayor era bastardo natural, que lo hubiera su padre, Fernán Diaño, de una hermana de la condesa de Ribadavia, la que murió a lanzadas. Este Pedro Álvarez, apoderado ya en la casa de Sotomayor, como sabía que la condesa de Ribadavia, su tía, se avenía mal con los suyos por las enrazones que les hacían y que ellos algo revelaban, la condesa envió por el sobrino, el cual se fue para ella y luego hizo matar a unos y a otros cortar pies y a otros prender, y prendió al abad de San Clodio y trajo por la villa de Ribadavia encima de un asno y con una resta de ajos al pescuezo, y allí cortó la cabeza a Diego Sarmiento. Sabemos, Teresa de Zúñiga, endiablada, presuntuosa, casi da razón aos vasalos rebelados, de maneira que para a Ponte ten moito mérito isto, porque estaba moi a favor da nobreza, casi unha morte justa, por los males e sin razones que lles facía a condesa aos vasalos rebelados. Era como justificar a nobreza. Bueno, sabedes, a represión a fai Pedro Madruga, Pedro Álvarez de Sotomayor, que era fillo bravo do irmán de
festa de Ares. Ben, eu creo que en general non é extraño topar que cando Pedro Madruga reprime ao veciño de Ribadavia, reprima tamén a María, porque durante toda a irmandad, durante 2 anos, unha parte moi importante da Iglesia apoia a rebelión dos irmandinos, particularmente os mosteiros. Tiñan razón, porque cando está a revolta, a maior parte das abadías de Galicia foran ocupadas pola forza por estos señores como Pedro Álvarez Soutomayor e pola nobreza laica. Entón, cando estallou a revolta, os mosteiros e os monses viron a ver procedo. Por lo tanto, non é extraño topalos, neste caso, como víctimas, tanto os vecinos de Ribadavia como o abade de San Clodio. Que me teño preguntado eu, ese ritual de poñerlo riba dun asno e un colar de aros, que significa? Non o teño ainda moi claro. Creo que o colar de aros pode ter algún significado supersticioso. Era ben necesaria a filosofía, non pode dicir, non? Ao final non color. O que sí é seguro que ele quería que o abade de San Clodio entrara en Ribadavia humillado, abaixado, ridiculizado, en riba dun asno. Eu xa topei na documentación esta imaxe noutros feitos, que a mí me recorda, sabedes, que é o libro máis vendido na Idade Media, máis propagado, máis difundido, non? E as imaxes do Antigo Testamento están na xente, están na mentalidade da xente, teñen unha grande forza. E como xa noutra ocasión, vi como unhas testemunhas decían que viran o conde de Lemos subido nunha hora, dicirle aos pasados, reedificar a fortaleza a bosque e botarse desabaixo. Esa imaxe aparece varias veces. Pregúntome se non é un aproveitar esa imaxe de Jesucristo cando entra triunfante de Jerusalén en riba dunha luna, creo, o día da Palma. Pero ao revés, esta vez en riba dun asno, en vez de palmas, que é o símbolo da victoria, o símbolo da derrota e o símbolo da humillación, como son os años. Eu aventuraría unha explicación simbólica por aí. Pedro Madruga ven aquí, reprime aos vasalos da Condesa de Santa Marta e prende ao abade tamén por interés propio, porque logo ten preso hasta que fan un elevado rescate. Pasados os anos, cando ven aquí Fernando da Cunha enviado por Reis Católicos a seguir hasta certo punto a obra dos irmandiños, pois o abade de San Clodio consigue recuperar o dinheiro que pagou como rescate para que non matara Pedro Madruga e o sacaran os bens de Pedro Madruga, que aquela xa era o conde de Camiño. Bueno, isto é unha historia un pouco anexa ao que aquí estamos a falar, que é por que mataron a Condesa de Santa Marta. De todo isto creo que se deduce claramente unha causa social. A Ponte, que non era nada amigo de vasalos rebelados, aos irmandiños sempre os chama villanos, que era unha maneira de insultar, un mal nome. Sin embargo, aos de Ribadavia chaman vasalos. Era Víctor de Vasco da Ponte non estaba nada mal. Ben, cando di que les facía a Condesa de Santa Marta males, sin razóns, que ellos algo revelaban, quer decir que ellos o manifestaron. Neso, o que fai Vasco da Ponte é expresar a opinión dos vecinos de Ribadavia. Se venía mal con eles. Dar de contar que se había base para unha revolta na Edade Media era utilizando o dereito de defensión, o dereito de resistencia. Es decir, se nos fan agravio, nós temos o dereito legal de resistir e de facer justicia. Esa é a razón legal do levantamento armandillo e de todas as revoltas medievais. Aquí parece que esa legitimidade ya concede Vasco da Ponte. Ora, o que non creo eu é que o conflito entre os veciños de Ribadavia e a Condesa de Santa Marta chegara tan longe polo mal carácter da Condesa de Ribadavia, que se tiña o dedo dentro, que se era pretenciosa. En fin, é difícil, non? Para un historiador decidir que papel pode xogar o mal carácter
obliga a pagar dinero para salvar a súa vida ao Valle de San Propio. Interesa destacar o comportamento violento porque ata aquí que diz, vos expliquei datos, feitos, e os historiadores moitos pensamos que non nos debemos reducir a dar datas, nomes, feitos, batallas, senón que debemos ir máis alá. Por exemplo, saber investigar as maneiras de presentar, de sentir, de pensar, de comportarse naqueles tempos. Entre outras cosas, porque a mellor aprendemos algo para os tempos de hoxe. E a mí me interesou neste tema o porqué do emprego da violencia por parte dos rebeldes. Sobre todo porque antes de tratar o tema da revolta de Loa, habíamos estudiado os irmandiños para unha situación moi diferente. Xa vos explicarei despois. A violencia era cotidiana na Edade Media, iso é certo. A xente estaba habituada, non existía tan centralizado o sagrado que nos temos a violencia e o desorden. Explícase tamén porque os que mandaban na clase dirigente tiñan como ocupación principal a guerra, que eran os cabaleiros. E iso marca moito na sociedade. Ao final, para defenderse, todo o mundo necesitaba e tiña armas na súa casa. A mí preguntaban, teño que preguntar, que armas tiñan os irmandiños? Pois non iban con sachos e con picos. Bueno, picos sí, por o tema das pedras, ¿vale? E tal as cuales. Pero as armas que tiñan eran as armas blancas tradicionais, a lanza, espadas, escudos, cascos, armaduras rudimentarias, balestas, etc. Todo o mundo as tiña na súa casa. Ben porque formaban parte da milicia do Concello, ben porque eran vasalos do tal señor e tiñan que acudir cando chamaba para unha guerra, para o que fora, ou ben para defenderse. Todo o mundo tiña armas naquela época. Era un tipo de sociedade medieval que deixaba libre a agresividade que todos levamos dentro. Estamos nós da época moderna onde hai un control social maior e entón a violencia sempre en unha situación normal é máis máxima. Ali estaba no centro da vida da sociedade. Outro fenómeno. Era habitual que morrera o señor nunha revolta. Bueno, bastante. Non só en Galicia, en general, incluso a nivel europeo, porque non existe un Estado, ni unha institución de justicia, etc., que equilibre os conflitos sociais e chegaban con certa facilidade aos extremos maiores. Pero a cuestión é a seguinte, é que entre eles os caballeros se mataban tamén con moita facilidade. O bispo de Ourense, en 1450, meteu preso a Roi Díaz de Cadornia e de Bolón, no castelo Ramiro, o derrotado nos anos. 5 anos, non eran despois, fai o mesmo co seu irmán. Pedro Díaz de Cadornia o mete preso na catedral e morre ali a este enfermo. Isto é moi habitual, pero eu quero contar aquí un caso, bastante chamativo, porque acontece no ano 1518, moito despois do que aquí estamos a falar, da revolta de Ribadavia, onde Pedro de Sotomayor, que era o fillo deste Pedro Madura, que viu aquí a primeira revolta contra a Iglesia de Santa Marta. Este Pedro de Sotomayor tiña diferencias por cuestións económicas para a súa nai e mandou a uns criados que a mataron. Agardaron por ela nun camino acerido con armas blancas, pero non a mataron, a ti levou a unha casa, mientras intentaron cuidar, os criados foron de novo e remataron a ella. Unha grande crueldade. Como daquela xa existía a justicia pública, houve un juicio, unha sentencia, condenaron en rebeldía a Pedro de Sotomayor e nunha grande asamblea o xuez leu a sentencia en rebeldía, naturalmente. E sabedes cal era a pena? Era que meteran a este Pedro de Sotomayor vivo dentro de un saco, de un gato, apretaran ben, cerraran o saco e o meteran todo na agua. É, como vedes, un castigo moi cruel que xa está nas partidas, indica o ambiente que existía naquela época para estas cousas. Os reis tamén practicaban cando a violencia mesmo contra os propios grandes señores, cando o precisaban, os condenaban a morte. En Ourense, en 1291, ven Sancho IV de Mexicana. Parece que un cabaleiro
sabemos que vehículo condenado a morte fai o testamento, conocemos o testamento, e dice, estou condenado a morte por los representantes do rei, rei condenado a hacer a morte. E era un caballero. Igual que iso Alfonso XI en Ourense, en 1331, na visita. Parece que era importante para un rei facer justicia central mesmo cos cabaleiros, non só coa xente común, para desa maneira decir que ante a justicia todos éramos iguais. Enrique IV manda degolar a un cidadano galego por traidores hacia 1455. E todos conhecemos como en 1473 uns representantes dos reis católicos degolaron a praza de Mondoñedo a Pedro Pardo de Cela, mariscal, e a Pedro Miranda. Por eso non nos extraña o que vou ler agora. En 1386, el Lugo María Castaña da leyenda, e algúns vecinos máis, matan, son acusados de matar ao mayordomo do obispo. En 1403, no propio Lugo, que morre nunha revolta do propio obispo López Acero. En 1419, morre nunha revolta en Ourense, no propio Maimón, o obispo de Ourense. En 1474, contra o padre Mariano. A súa historia de España en Sánchez de Galicia, ven o alcalde de Trujillo, que alguén lle dera ese señorío. Non o quixeron, se rebelaron contra él e o mataron a pedradas. En 1476, 6 anos despois da Ribadavia, os de Fuenteovejuna mataron ao comendador. O que pasou de Fuenteovejuna é que eles tiveron un lote de Vega que fixo unha obra de teatro 200 anos despois e fixo popular a revolta de Fuenteovejuna. E foi unha revolta medieval máis. Agora habría que esperar que a lei fixera unha obra de teatro sobre o Fuenteovejuna de medieval. En 1507, o abade de Mucero tamén é morto por súa salva nunha rebelión. Vistas así as cousas, os irmandiños foron un santo. Non o digo por facer unha frase. Certamente, ese nome de chamados santos ou non levanta gran polémica despois da revolta en toda a vida. O nome oficial está documentado da Irmandade é a Santa Irmandade do Reino de Galicia. Pero os contrarios a ela, despois, decían que de Santa Nala era a Irmandade louca e fosqueira ao oscuro, tiña que ver coas celas, tamén. Por lo tanto, a grande maioría sigue pensando que foi santa a obra da Irmandade e as fontes que conhecemos sobre todo o precio da era Fonseca indica, efectivamente, que estaba moi extendido non só con os gregos esta idea de que a obra revolucionaria da Santa Irmandade é unha obra querida por Deus. Houbo violencia na revolta irmandiña, evidentemente foi unha revolta armada. Dice, todos armados de muchas armas ian a derrocar a fortaleza. Tamén ian as fortalezas como se fora unha festa. Outra testemunha ali que ian a derrocar as fortalezas como se fora unha misa. Pero bueno, armados. En todo caso, que a misa se van armados. Houbo violencia sobre todo nos enfrontamentos militares. Por exemplo, o conde de Lemos presume de que matou 400 irmandiños na batalla de Munciara. Demasiados, decía el secretario, todo o número se agota. Pero había mortos, cando había batallas. Houbo batallas con Pedro Madruga, con o conde de Lemos, con o Pardo de Cela, con aqueles nomes que supuseron ao avance irmandiño igualmente en cada batalla. Ao principio e ao final. Logo, tamén, un manuscrito inédito coa historia de Alariz conta de que cando tomaron a torre de San Díaz, incendiaron a torre e morreron a irmán, a muller e un irmán fraile do alcaide, que era un caballero da torre de San Díaz. Non podemos dicir que non houve violencia, pero nos encontros militares, porque no resto a violencia foi moi selectiva, dirixida contra os bens dos señores, sobre todo as fortalezas, pero non contra as personas. Isto é un dato moi importante que contrasta co que sabemos do que pasou en Ribadavia un ano despois, que pasou en outro lugar de Galicia antes e despois da revolta irmandiña. Eles, non só porque as fortalezas eran o símbolo, diríamos, dun feudalismo, en fin, que rexeitaban, sino que sabían que sin fortalezas os señores eran como falcóns a que lle tapas o eran máis ofensivos, menos
menos peligrosos. Para un futuro de paz era importante que non houbera fortaleza. Era o símbolo, pero tamén era un cálculo inteligente botar abaixo as fortalezas, que tamén, porque que se facían coas pedras? As casas. Daquela, as casas eran de adobe, non había pedra. As pedras eran para as igrexas, para os castelos, para os pontes. Cantas casas, non só na cidade, as aldeas se fixeron con as fortalezas dos centros, coas pedras dos centros de fortalezas que derrocaron os inimigos. Ben, a violencia contra as pedras. Tamén hai violencia cando ocupan as jurisdiccións dos señores, non pagan as rentas, exercen a justicia sustituindo as justicias señoriais, pero, sin embargo, respeta a personas dos cabaleiros. Ollo, porque hai muitas execucións de malfeitores, e algúns son cidadãos, pequenos cidadãos. Todo o que andaba libre, sobre todo oculto, nas fortalezas, agachado, con os montes, e que matara, violara, roubar, saquear, a Irmandade fai unha justicia radical. Poñen, se agarran un árbol con balestas, con saetas, malos. Eso lle dá un gran prestigio e algún cronista parece que ocurra Enrique IV di que en Galicia era un principio dos reinos de Castela de onde se podían dar seguros por os caminos. Este tipo de justicia si o fixeron contra malfeitores coñecidos e localizados. Pero os grandes malfeitores, porque no pleito da Aragón Seca, os campesinos, artesanos, din que os grandes malfeitores eran os cabaleiros. Éramos os instigadores de todas as manifestorías e agrarios que se hacían en Galicia. E non dedicaron nin pero a estes grandes inculpados. Padres ouvir como conoce. Un tal Bartolomé Camacho, vecino de Letán, participou no derrocamento. Di que ten 60 anos, imposible, porque isto o di 60 anos despois da revolta. Pásanos a cola da que ten. Se quita algúns anos, tamén. Eu descubrí na miña tese de doutoramento que cando me preguntan as testemunhas de preto de Aragón Seca por a edade, non se acordan, moitos poñen a edade que ten a revolta. Hai unha opinión pública que di sí, a revolta foi en 60 anos. Como é o primeiro recorte importante que teña a súa niñez, que edad ten usted? Eu preguntaba en Castela, era investigador de Castela, 60 anos. Non pode ser, se participou no derrocamento non podía ter 60 anos, porque non hacer. Vamos a creer que efectivamente participou no derrocamento, porque o que conta é un relato dunha testemunha única. Todos os pueblos se juntaron para hacer o susodicho e encerraron a los dichos caballeros en los monasterios, e que los caballeros hablaban a los de la dicha hermandad con el bonete en la mano, llamándoles de Mercedes, y a los de la dicha hermandad le llamaban tú, que cubre tu bonete, diciéndoles que le agradeciesen la vida. Bueno, o bonete é un gorro que levaban que tenían certa categoría social. Y ven por medio, por detrás, yo creo que por medio.
e anteriormente obispos e outros señores morren de verdor. Eu teño tres razóns para isto. Primeiro, por pacifismo. Segundo, porque sabe se encargar pensadamente de castigar aos pecadores, neste caso os caballeros. Terceiro, por interés. Por pacifismo, porque a Irmandade tiña por obxecto nacer para ter a terra en paz, para traer a paz ao reino de Galicia. E que eles coidaban de sin fortaleza, sin exércitos de cabaleiros abundados, porque efectivamente neses 2 anos non hai guerra e hai paz en Galicia. E que era unha contradicción, habendo logrado o objetivo de derrocar as fortalezas e non existindo máis exército en Galicia que a Santa Hermandade que nos estructura, xa non era necesario máis, e era gratuito unha violencia indisciplinada, sobre todo unha violencia por venganza contra os cabaleiros. Así que, despois da vontade, cando fala de solucionar o tempo da paz, e cando fala do que pasaba antes e despois da revolta do tempo da guerra, que é verdade, nese tempo non hai ninguna guerra, ninguna violencia, non foran as iniciais e as finais provocadas pola revolta. Claro, por iso, cando falan da revolta de Ribadavia un ano despois, como iso non entra dentro do tempo da paz, o consideran como se non tivera nada que ver con o tiña. Bueno, non tiña que ver, e tiña, que os mesmos que se revelaron, os mesmos eran os mesmos un ano antes para quitar a Irmandade desta vida piadosa. Pero bueno, está claro. Eles tiñan unha metáfora para significar a súa revolta, os que non tiñan. Leí unha declaración de testemunhas de verano. Os gorrións corrían tras os falcóns. Claro, os falcóns non hablan paz, sigan, criminal. E os gorrións, que son a xente común, van nada, son pacíficos. Bueno, destacaron de que, como por unha vez, maravilloso, que os gorrións lle gañaran a batalla e os fixeran correr diante deles os falcóns. Os gorrións son xente pacífica. Hai un gran pacifismo, o todo que pode haber no que, a pesar de todo, unha revolta na Irmandade de 1467. Que é o que dixeran de castiga aos cabaleiros os seus pecados contra o povo de Galicia? Bueno, non o digo eu, xa dixen que procuraría servirme de algunhas testemunhas excepcionais. Excepcionais é o que escribe Ruiz Vázquez. Ruiz Vázquez era un crego que no momento áxil da Irmandade estaba por encargo copiando a crónica de Santa María de Iria. E estaba tamén emocionado por os acontecementos que estaba vivindo, que sin que tivera nada que ver, interpola, na crónica de Santa María de Iria, e hai máis líneas sobre o que estaba pasando ese momento en Galicia. Bueno, lo vou ver, é o párrafo máis grande de Benítez. Levantouse, porque é a opinión dun crego, que non vive. Levantouse toda a terra con a santa Irmandade, en tanto que nunca deixaron fortaleza en todo o reino de Galicia. E isto foi pola mala vivenda dos cabaleiros que non facían senón furtar e roubar. E por isto quiso nuestro Señor tornar polo seu povo que era este reino de Galicia, todo destruído pola mala vivenda destes cabaleiros, en tanto que 3 deles morreron no segundo ano que tiveron a iglesia de Santiago cercada, e non ficou deles fillos nen fillas, o cal foi un Bernardo e Ángel de Moscoso e seu irmán Álvaro Pérez de Montaos e Loto Pérez de Mendoza. Os outros ficaron como o primeiro día que naceron, sen terras e sen vasalos. Neste encomedio morreu tamén Álvaro Pérez de Soutomayor, que na cidade de Tui estaba cercado da Santa Irmandade. Serían hasta 5.000 homens de pé e de cabalo. Mandou entregasen a cidade a Irmandade, enténdense, no momento do arrependimento, antes de morrer, dixo que lle entregara a cidade de Tui, que era como menos o avance individuo a Irmandade, porque non foron os cabaleiros, eu estudiei os testamentos destes cabaleiros, muitos deles comprometidos, e non é o único que se repite
Ben, eu creo que o creo Rui Vázquez naquele intre non tiña todo o claro. Bueno, primeiro, que Álvaro Pérez de Sotomayor non tampouco tivo fillos. Considerábase que iso era un castigo, porque para un caballero nobre non ter un fillo que sabes que se moría era unha das cousas piores que podía pasar. A mí se consideraba que era castigo e morreron nesos 2 anos. De morte natural ou de peso. Fernando Pérez de Andrade, Fernando Yáñez de Sotomayor, o propio disco do Bense, que non se marchou. Alfonso López de Valladolid, Álvaro Osorio, o herdeiro do Conde de Samos, estaba no Reus da Resa. Claro, a pesca naqueles tempos, a morte natural, cando estaban pasando cousas tan extraordinarias, era moi fácil correr a un rumor do que ven a decir aquí o Diego Vázquez. E o que xa dicía García de Salazar cando veía antes, que Deus castiga aos cabaleiros de García polos seus pecados. Por lo tanto, se Deus se está castigando, pois unha razón máis para estar en a súa vida, que eles entendan con Deus, discutan coa máxima autoridade deste mundo os seus pecados. E por interesante, porque non podían os irmandinos facer o que estaban a criticar. Si consideraban que loitaban contra os agrarios, contra a movilidade, contra o mal vivir dos traballeiros, eles non podían practicar a brutalidade gratuita dos desmanos con ingresos dos traballeiros. Pregúntome a veces si pudo haber alguna consigna no directriz elemental sobre este tema de non tocar aos cabaleiros. É posible, pero eu creo que casi seguro que non. En todo caso, que non eran necesarios. Non existía un órgano centralizado de regulador. Celebraban unhas juntas muy tipas asamblea en diferentes cidades de Galicia, rotativas, e ali, naquelas asambleas tomaban, pero non existía un órgano permanente centralizado. Sabíxeles, como por ver, non agardaron que decían moito deles para atacar as fortalezas. Era moi difícil naquela época que isto fora adiante, esta idea de controlar os cabaleiros, si non era algo que estaba na mentalidade sempre común naquela época, que estaba vivindo as mesmas condicións, os mesmos problemas, que chegaron, por lo tanto, as mesmas conclusións. Foi moi difícil, porque de esa maneira lograron manter a unidade da Santa Hermandade, que era moi diversa. Abreus, artesanos, mercaderes, fidalgos, cregos, os coelhos, catedralistas, estaban moi comprometidos, un deles era a Comisión de Verdade. Entón, claro, como non ter o apoio da Igrexa, unha Igrexa do Rei, que lograron no mes de xullo que o Rei aprobara o Parlamento, foi unha iniciativa espontánea. Como se poñían a matar os cabaleiros gratuitamente, e se procura verdade. Gracias a esta maneira inteligente non houve prácticamente reflexión máis de 1969, nunca na reivindicación irmandina. Pasado o tempo, se lograron. A primeira vez que non se reivindicaron as fortalezas. Ainda así, cronistas posteriores falaban dos excesos da Santa Hermandade de Galicia. Enrique IV, na súa primeira carta para formar a Hermandade de Galicia, tomaron as fortalezas, se derrocaron alguna, pero vamos, onde se facían mal escenarios. Os galegos dixeron, en todas están mal escenarios e hai que derrocar todos. Hai tanto exceso de cero, justicieiros, por parte dos irmandinos. Que dirían, posteriormente, si dentro de esos excesos se contan, pois, que pasou aquí por o Concejo de Santa Marta, como explicaba por mí en toda a vida. Afortunadamente, para nós, non foi así. Ben, estou chegando ao final, non quero aburrir de todos. Tres conclusións sacaría eu. Primeiro, rectificar ese tópico de que a multitude en rebelión é unha turba criminal, cega, irracional, inconsciente,
Sin embargo, na revolta constitucional, mírase como son capaces as multitudes de racionalizar medios efímeros, es decir, corazón ver que os efímeros creen que medios entregar para cumplir o millón. Eso é moi importante decirlo, porque reafirma a confianza de todos nós na natureza humana e na xente común, porque este tipo de virtudes, a racionalización, por asunto de unha revolta, non ten nada que ver coa instrucción de escola, sino que ten que ver con unha inteligencia social que evidentemente calquera que viva na sociedade a ten e a desenvolve. O segundo tópico que creo que estou a decir rectifica é esa idea de unha idade media violenta, na época oscura, salvaxe, que nace no Renacemento. Todo hai algo de verdade, todo con o anterior que sempre hai algo de verdade. Pero, cando vimos esa corriente pacifista que actúa no momento da revolta de Madrid, non dixen algo que non dicir agora, que eso ven de mierdas. Ven, en primeiro lugar, o magisterio da Igrexa. Dice que a Biblia é o libro máis conhecido na Idade Media, máis divulgado, e a mensaxe evangélica é unha mensaxe de paz. Logo, na práctica, pode-se contradecir os comportamentos humanos, pero a mensaxe está aí, generación tras generación, se transmite, e iso son un papel importante. E logo, hai outra cuestión. Con todo, trátase de un discurso, o discurso da Iglesia, que podemos pensar que non está moi extendido, pero que si está moi extendida, está aí terminada casi. E a xente sabe que a guerra dos cabaleiros destroza os campos, sega vidas, impide o comercio, deixa nervios as abadías, os cregos. Chega un momento que a maior parte da sociedade reacciona contra esa violencia, contra esa guerra. Eu creo que durante toda a Edad Media dáse un fenómeno parello. A violencia é un normal, pero sempre existe un contrapunto pacifista. É normal, porque senón a violencia desencadenada destrozaría a sociedade. O que pasa é que cando se transforma nunha forza social, ese pacifismo de origen cristiana, popular, nacido na vida diaria, e non se cultiva, que é onde chega aos extremos máis intolerables a violencia dos caballeros.
que viñan de outras